Bos días, señoras e señores diputados, señor presidente da Comisión. Como máxima responsable da Consellería que ten atribuídas as competencias en materia de creación e difusión cultural, patrimonio cultural e fomento da cultura física e do deporte, comparezo nesta comisión para explicarlle ás súas señorías as grandes liñas do orzamento do meu departamento para o ano 2009. Estamos diante do cuarto orzamento desta legislatura, último orzamento dunha legislatura de intensa modernización das políticas culturais e deportivas, e por esa razón tamén queremos explicar as premisas que neste caso marcan este orzamento para o ano 2009. O orzamento que presentamos para o ano 2009 descansa sobre dúas grandes premisas. A primeira, a consolidación das liñas estratégicas de actuación no ámbito da protección do patrimonio cultural, do estímulo da creación cultural e da dinamización deportiva. A segunda, a adecuación ao novo marco económico que obriga a priorizar nas distintas seccións deste orzamento. Partindo destas premisas, vimos traballando en dous ámbitos. No interno, abordando unha reforma dos nosos instrumentos administrativos, no externo, desenvolvendo políticas públicas adaptadas aos retos actuais dos nosos sectores culturais e deportivos. Quixera destacar nesta introdución as actuacións que reflicten as nosas principais liñas estratégicas e que teñan reflexo na execución de gasto deste ano 2008 e do vindeiro ano 2009. En primeiro lugar, a posta en marcha da Lei do Libro e da Lectura e o seu correspondente plan de lectura, o establecemento de redes e circuitos culturais estables que favorezan a difusión e a consolidación dos grupos e compañías profesionais, melloráronse os existentes para teatro e iniciáronse outros novos destinados á música e á danza. En terceiro lugar, a colaboración cos concellos para a mellora dos equipamentos culturais e deportivos existentes e a construción de novos espazos. En cuarto lugar, o desenvolvemento do sector das artes escénicas mediante o impulso das liñas de actuación incluídas no Plano Galego das Artes Escénicas 2008-2011. En quinto lugar, o impulso das políticas de apoio e desenvolvemento das industrias culturais mediante a posta en marcha das liñas de actuación de Agadic, que incluyen apoio á produción, apoio á internacionalización das nosas empresas culturais, apoio financiero a través do Crédito Cultura, entre outras medidas. Tamén o esforzo de protección do noso patrimonio, ampliando de forma ordenada os bens declarados ben de interés cultural e poñendo en marcha a delimitación da traza histórica dos camiños e acobeos. A isto hai que engadir a elaboración de planos de actuacións globais como son o Plan de Pontes, o Plan de Catedrais e Mosteiros, o Plan de Castelos e Fortalezas ou o Plan de Patrimonio Industrial, cun singular coidado tamén ao noso patrimonio arqueolóxico. Como saben, ademais, estánse a piques de rematar a construción dos centros de interpretación de San Cibrao de Las e de Campo Lameiro. Outra destas liñas son as campañas de difusión e posta en valor do noso patrimonio, tanto nos medios de comunicación como nos centros de ensino, así como a política de tolerancia cero coas agresións ao noso patrimonio. No apartado deportivo, entre estas liñas destacaremos o desenvolvemento do programa de tecnificación deportiva, coa dotación de novos centros deportivos de referencia, coa redefinición do modelo de xestión do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, con programas de tecnificación conveniados con federacións e coa refundación da Escola Galega do Deporte. Tamén constan dentro destas liñas a ampliación do programa de deporte en idade escolar e o apoio ao deporte de base, deporte tradicional e liñas de deporte para todos e todas. Outra destas liñas é a consolidación das seleccións deportivas galegas e dos equipos profesionais. E, por último, a forte aposta pola práctica deportiva a través das federacións, asociacións, clubes deportivos, concellos e outras entidades mediante diversas liñas de axudas e tamén mediante a formación dos axentes que interveñan no deporte, tales como monitores, directivos, etc. Ademais, polo tanto, do impulso recollido nesta proposta de orzamentos 2009 da continuación dos planos de actuación iniciados no ano 2008, está previsto neste orzamento a inclusión de novos planos de actuación globais aos que me refirei de forma seguida. En primeiro lugar, a consolidación do plano de formación en xestión cultural para os profesionais da cultura de Galicia. O programa Vía Cultura para a Formación Cultural terá a súa aplicación en tres ámbitos especializados: o sector público, o sector asociativo e o sector privado. Incluirá, ademais, a elaboración de materiais e recursos para a xestión e desenvolvemento das accións formativas.
Outro destes planos é o dedicado, en segundo lugar, ao programa de actuación sobre o noso patrimonio subacuático. En 2008 rematará a campaña de inspección e inventario acometida pola Consellería e no 2009 iniciaránse os trámites para pôr en marcha o centro destinado ao tratamento específico deste patrimonio. En terceiro lugar, vai haber tamén un programa específico que aúna cultura e deporte, neste caso destinado ao noso patrimonio marítimo e fluvial, que deu os seus primeiros pasos no ano 2007, tivo como acción fundamental no ano 2008 a presentación do noso patrimonio marítimo en Brest e continúa no 2009 coa realización do inventario do patrimonio marítimo e fluvial e o posterior deseño de actuacións de conservación e posta en valor deste patrimonio. En cuarto lugar, profundizar no programa Deporte e Sociedade, a partir dos resultados do estudio realizado en colaboración coa Universidade de Santiago durante o ano 2008 e baixo o título A realidade da práctica deportiva en Galiza. Este programa articularase a través de actuacións nos seguintes ámbitos co obxectivo de achegar a práctica deportiva a toda a sociedade. En primeiro lugar, no ámbito das persoas maiores, en programas para xóvenes en risco de exclusión social, con novas vías tamén de participación para persoas con discapacidades, tamén na realización de actividades de promoción do deporte e a saúde, e, por suposto, na continuación das liñas de discriminación positiva para as mulleres co obxectivo de acadar con todo este tratamento especializado nos distintos ámbitos a igualdade real e a dotación de infraestructuras acaídas á realidade sociodemográfica do noso país. En quinto lugar, destácase tamén a elaboración do Plan Galego de Industria Musical, que no 2009 pretendemos que articule un programa de actuación a 4 anos, semellante ao elaborado para as artes escénicas, fixando obxectivos e un espazo de colaboración entre as institucións, empresas e creadores que axuden a desenvolver as enormes potencialidades deste sector. En sexto lugar, o desenvolvemento do Plan Estratéxico do Patrimonio Inmaterial, que será presentado a vindeira semana e que fixa para o 2009 accións básicas na recuperación e desenvolvemento desta nosa riqueza patrimonial. Estes son, a grandes rasgos, algunhas das prioridades fixadas pola Consellería de Cultura e Deporte, liñas de traballo que se ramifican e concretan en múltiples actuacións que se estenderán ao longo de todo o ano 2009. Unha vez establecido o marco, paso a desenvolver as cifras e o contido do orzamento que hoxe presentamos aquí. Feita esta reflexión inicial, señorías, a previsión do orzamento total da Consellería para as Políticas Culturais e Deportivas do Goberno galego ascende a 178.663.791. Desta cifra, 137 millóns se destinan a políticas culturais, mentras que 41 millóns se destinan a políticas deportivas. Esta cifra global significa un decrecemento de 5.986.057 euros respecto do orzamento inicial do ano anterior, o que representa un descenso do 3,2% respecto do crédito inicial do ano 2008. Decremento que se explica pola adecuación antes mencionada ao novo marco xeral económico e a política de priorización de programas. O gasto, polo tanto, priorizouse, como se pode apreciar vendo o cadro no cal se explican os diferentes programas dependentes da Consellería de Cultura, en dous programas fundamentalmente. O programa de bibliotecas, arquivos, museos e equipamentos culturais, que ten un incremento do 42,6%, e o programa de fomento das actividades culturais, que ten un incremento do 13,4%. A diminución correspondente ao programa de protección do patrimonio histórico, artístico e cultural verase completado na súa dotación orzamentaria grazas ao 2% artístico, como explicarei máis adiante. Polo tanto, a distribución do gasto por programas vai ser a seguinte. Programa 431A, de Dirección e Servizos Xerais de Cultura, para este ano 2009, 52.123.007 euros. Por lo tanto, con unha diminución dun 11%. Programa 432A, de Bibliotecas, Arquivos, Museos e Equipamentos Culturais, 18.448.111 euros. Por lo tanto, con un incremento dun 42,6%, como antes comentaba. O programa 432B, de Fomento das Actividades Culturais, ten no 2009 44.418.419 euros, con un incremento, como antes comentaba, do 13,4%.
O programa de fomento de audiovisual pasa a incorporarse a Agadic e, polo tanto, desaparece como tal programa e solamente constará unha partida de 250.000 euros correspondentes á Dirección Xeral de Creación e Difusión. O programa 433A, é dicir, non é que desapareza, pero si desaparece a partida máis importante que existía dentro deste programa. O programa 43A de protección e promoción do patrimonio histórico, artístico e cultural ten a cantidade no 2009 de 22.168.494 euros. E o programa 441A de promoción da actividade deportiva a cantidade de 41.255.760 euros. Estas prioridades que aquí se reflicten teñen que ver cas prioridades marcadas perfectamente dende a Consellería de Cultura e Deporte no novo marco económico no que nos encontramos. Contense, por unha banda, o gasto corrente e as prioridades nestes dous programas céntranse principalmente en dúas cuestións para nós fundamentais. En primeiro lugar, na aposta polas nosas industrias culturais a través de Agadic e tamén do incremento do noso apoio á política do libro. En segundo lugar, no cumprimento dos compromisos, tanto dos compromisos cos nosos plans integrais plurianuais como nos compromisos orzamentarios de desenvolvemento das leis promulgadas por esta Consellería. Estou a falar tanto da Lei do Libro como da Lei de Arquivos, así como do Plan do Fomento do Libro e da Lectura, que tamén foi explicado neste Parlamento. Con estas prioridades e pasando a distribución por capítulos, veremos que no capítulo 1 se produce un incremento que corresponde á asunción dos compromisos para o funcionamento dos servicios públicos, é dicir, arquivos e bibliotecas, e os incrementos retributivos establecidos para o conxunto da función pública que, como saben vostedes, corresponde a unha suba do 2%. Neste capítulo, a creación de novas prazas só representa un 0,4% de incremento. Tradúcese tamén nestes orzamentos unha política de contención dos gastos correntes de compra de bens e servizos, como se reflicte na diminución do capítulo 2 nun 1,67%, continuando así co enfoque de racionalización do gasto corrente iniciado no ano 2006. Consecuencia da mesma política, o capítulo 4 de transferencias correntes tamén diminúe nun 3,51%, pero sen afectar a servicios básicos como son as transferencias a centros educativos e culturais. Para os investimentos, capítulo 6 e 7, destínase un total de 118.719.228 euros. Si excluímos deste capítulo o efecto da transferencia á Cidade da Cultura, o total é de 80.119.288 euros, unha cifra que representa o mantemento dos investimentos sen apenas variacións respecto do ano 2008, pois a diferencia é só dun 0,1%. Polo tanto, o gasto por servizos distribúyese, como ben paso a comentar. No ano 2009, Secretaría Xeral, 52.123.007 euros. Dirección Xeral de Creación e Difusión, 53.187.426 euros. Dirección Xeral de Patrimonio, 32.097.598 euros. Dirección Xeral para o Deporte, 41.255.760 euros. As maiores variacións se producen, polo tanto, no apartado correspondente á Secretaría Xeral. Se empezamos por ese apartado, o total investido no conxunto desta área da Consellería é de 52.123.007 euros, o que supón unha diminución do 11,6%. Prodúcese neste apartado unha diminución de gastos correntes da Secretaría Xeral no capítulo 2 e unha baixa nos capítulos 6 e 7. Corresponde a este último apartado as transferencias á Fundación Cidade da Cultura, cuxos obxectivos prioritarios para o ano 2009 son os seguintes. En primeiro lugar, avanzar na execución das obras dos edificios do complexo. En segundo lugar, continuar coa dotación de equipamentos, tanto ordinarios como da área TIC, de todo o complexo. E, en terceiro lugar, implementar os proxectos culturais desenvolvidos a partir dos planos directores elaborados. Para acadar estes obxectivos, a transferencia corrente á Fundación Cidade da Cultura mantense na cifra do ano 2008, é dicir, 2.385.710 euros.
e a cifra de capital descende desde os 45.400.000 euros do 2008 aos 38.600.000 euros para o 2009. O nivel de investimento da Fundación manterase no nivel orzamentado para o ano 2008, financiándose esta diferencia con cargo aos fondos propios da Fundación. Así se reflicte no proxecto de orzamento da Fundación e xa se explicou o mecanismo por parte deste xerente, do xerente desta Fundación neste Parlamento. Pasamos agora á Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural. O total investido no conxunto desta área da Consellería ascende a 53.187.426 euros, o que supón un incremento de 1.730.000 euros fronte ao ano 2008. Isto supón un medre dun 3,4%, continuando así a liña de priorización dos anos anteriores e, sobre todo, asumindo nesta Dirección Xeral os compromisos presentados nos planos sectoriais relacionados con esta dirección. Estamos a falar do Plan do Libro e da Lectura, do Plan Galego de Artes Escénicas e de outros planos sectoriais. Paso a desglosar agora os principais programas de actuación nesta materia, que son os seguintes. Plan de fomento do libro e da lectura. Este plan derivado, como ben saben vostedes e que foi presentado neste Parlamento, da aprobación da Lei do Libro, deséñase este plan anual que vai ter unha duración de 2007 a 2011, no que está previsto un investimento total de 50 millóns de euros. O investimento no ano 2007 ascendeu a casi 7 millóns de euros, dos cales 5,4 millóns eran de fondos propios e os restantes eran de fondos do Ministerio de Cultura. No ano 2008, o investimento deste plan acadou os case 8 millóns de euros. E no 2009 supera a cifra dos 8 millóns de euros, exactamente 8.141.000 euros. Cifra, ademais, a que agora debemos engadir os 1,2 millóns de euros previstos por enmendas ao Orzamento de Estado para mellorar as bibliotecas nodais, o cal fará un total de 9.341.000 euros dedicados a este plan. A partida vaise destinar a dúas grandes actuacións. A primeira, a Rede de Bibliotecas de Galiza, cunha aportación de 6.206.000 euros. E a segunda, ao fomento da lectura e promoción da edición, con un investimento total de 3.135.000 euros. A segunda dos principales programas sobre os que se vai actuar nesta materia é o fomento das industrias culturais. Abranguemos nesta nova liña de actuación os sectores de danza, teatro, música e audiovisual, incluindo neste apartado o traballo desenvolvido pola Axencia Galega de Industrias Culturais. O orzamento total ascende a 17.054.567 euros. É especialmente salientable o orzamento de Agadic, que se pon en marcha como tal, como ben saben, neste ano. A decisión de reforzar o orzamento deste organismo aséntase na confianza plena que esta Consellería ten nos diferentes sectores das industrias culturais galegas e na súa capacidade de medre e afortalamento. Xa que logo, Agadic completa o seu orzamento de 2009 coa transferencia das partidas correspondentes ás súas novas competencias. A transferencia corrente sitúase superando os 4 millóns de euros, 4.349.000 euros, mentras que a de capital ascende a casi 10 millóns de euros, concretamente 9.705.000 euros, nos que se incluyen 5.100.000 euros de subvencións á produción audiovisual, consolidando así unhas transferencias totais de 14.054.567 euros fronte aos 9 millóns do ano 2008. Estes 14 millóns de euros serán investidos principalmente nos seguintes eixos. Por unha banda, apoio á produción. Tamén apoio á distribución dentro e fora de Galicia. Formación específica dos creadores e dos profesionais das empresas, así como difusión e captación de públicos
e tamén apoio á internacionalización das empresas e dos artistas galegos. Este último apartado está dotado con 3 millóns de euros correspondentes tanto aos orzamentos de Agadic como aos orzamentos da Dirección Xeral de Creación e Difusión. Ademais disto, a nova axencia promoverá novas liñas de apoio financiero como son as axudas reintegráveis, ademais do crédito cultura que xa está vixente neste momento. O terceiro dos programas desta Dirección Xeral é o Plan de Fomento da Actividade Cultural. Inclúese neste apartado a difusión da cultura galega para así garantir o acceso público á cultura. Inclúese tamén a promoción da cultura de base tanto no seu apartado de creación como no de traballo asociativo e tamén o apoio á actividade cultural dos concellos galegos. O total desta partida ascende a máis de 10 millóns de euros que se destinarán ás seguintes actuacións. O programa Cultura Vai, de circuitos e programacións culturais, que se pretende achegar á produción escénica, co que se pretende achegar á produción escénica e musical galega aos diferentes públicos do conxunto do noso territorio, ten para o 2009 un orzamento de 3.750.000 euros. Outro dos programas será o apoio á actividade e dinamismo do asociacionismo cultural, que será tamén unha liña prioritaria para a Dirección Xeral de Creación e Difusión, por entender que a cultura de base é o sustento principal das dinámicas socioculturais que fan posíbel o desenvolvemento dos territorios. Este pulo plasmarase en 2009 con sendas liñas de axuda. Unha para a dotación e equipamentos das asociacións culturais, que acadará os 500.000 euros, e outra específica de apoio a actividades culturais de asociacións e entidades sen ánimo de lucro, que rebasará o 1.000.000 de euros. O terceiro programa será o programa Vía Cultura, de formación para os profesionais de acción cultural, que suporá un importante reforzo para os técnicos culturais de todos os concellos de Galiza, aportando coñecemento, interrelación e potencialidades de actuación no ámbito cultural e no ámbito local fundamentalmente. Por último, a cooperación desta Consellería coas entidades municipais concretarase noutra liña de axudas para o apoio das actividades culturais dos concellos, que terá unha contía de 896.000 euros. O cuarto das grandes liñas desta Dirección Xeral de Creación e Difusión será o fomento das artes plásticas. Inclúese neste apartado o CEGAC como centro de referencia na arte contemporánea. E tamén cabe destacar neste apartado o apoio á participación das galerías de arte en feiras internacionais e a presencia dos nosos artistas plásticos en exposicións e eventos internacionais. O orzamento do Centro Galego de Arte Contemporánea mantense nos 3.251.000 euros, aos que se lle debe de sumar unha partida de 575.000 euros do programa de exposicións que está vencellado a Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural. E para rematar esta área da Consellería, refírome á dotación de infraestructuras culturais en Galiza. A partida total ascende a 3.451.956 euros. E quixera destacar neste caso a liña de axudas para edificios culturais de titularidade privada que se iniciou en 2008 e que se manterá neste 2009 en €500.000. Paso xa a debullar os orzamentos da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. O orzamento da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ascende a 32.097.598 euros, o que supón un descenso do 0,6% respecto do ano anterior. En números netos, a Dirección Xeral de Patrimonio parte con 184.604 euros menos de fondos propios no crédito inicial. Para entender correctamente esta cifra, é importante destacar que nestes 2 últimos anos houbo unha mellora moi importante da xestión do 2% cultural. Como ben saben vostedes, grazas ás reformas introducidas no artigo 44 da Lei 14/2006 do 28 de decembro de Orzamentos Xerais para 2007, ao longo do ano 2007 conseguimos xerar recursos orzamentarios por un importe de 4.906.575 euros destinados á rehabilitación de patrimonio, é dicir, casi 5 millóns de euros máis que viñeron a incrementarse
aos orzamentos previstos para a Dirección Xeral de Patrimonio. Esta cantidade viña a duplicar a cantidade xerada no 2006, é dicir, a cantidade xerada antes das reformas introducidas nesta lei. E dado que precisamente tamén se mantivo no ano 2008 nunha cantidade moi elevada, exactamente en 4.627.540, sabemos que no 2009 vai haber un aumento destes recursos e, polo tanto, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, sumado este resultado do 2% de dotación artística, non experimenta cambios significativos nos capítulos de investimento e as cantidades que se van ir xerando ao longo do ano con cargo a este 2% de dotación artística serán distribuídas, como ben saben vostedes, na súa maior parte na partida de obras, intervencións e adquisicións en materia de patrimonio cultural. Centrándonos xa no programa, nun dos programas que corresponden a esta Dirección Xeral, que é o Programa de Investimentos en Arquivos e Museos da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, imos destacar nos orzamentos do ano 2009 os seguintes aspectos. Aparece unha nova e importante partida que chega casi aos 4 millóns de euros, concretamente 3.900.000 euros, destinada á montaxe e instalación museográfica dos novos equipamentos culturais e estamos a referirnos, neste caso, aos centros de interpretación de Campo Lameiro, ao Centro de Interpretación de San Cibrao de Las, así tamén como ao Museo do Viño, que está radicado en Ribadavia. Outro dos temas respecto a este programa que queremos destacar nos orzamentos do 2009 é que os fondos para informes e proxectos en materia de arquivos e museos propios suben ata 1.900.000 euros. Con estes se acometerán os estudos conducentes á creación, reforma ou mellora das instalacións de arquivos, museos ou centros similares de competencia da Consellería. Tamén, nas actividades difusoras e de promoción levadas adiante nos arquivos e museos propios, vai haber unha partida de 880.000 euros, cos que se van respaldar tanto as actividades expositivas e didácticas dos nosos museos e arquivos, como facer todo tipo de actividades que achegan os seus fondos a toda a cidadanía. As axudas dos capítulos que veñen nos capítulos 4 e 7 destinadas a outros arquivos e museos acadan este ano a cifra de 2.960.000 euros, é dicir, casi 3 millóns de euros. En concreto, as entidades en ánimo de lucro integradas no sistema de museos e arquivos mantéñense cunha partida de 550.000 euros, mentras que as axudas aos museos das entidades locais manteñen unha partida de 350.000 euros. Os fondos para o Museo do Pobo Galego nestes dous capítulos suman e incrementanse así ata un total de 400.000 euros, co ánimo de seguir potenciando o seu funcionamento e actividades a todos os niveis, tanto actividades científicas como patrimoniais e didácticas. A transferencia ao Museo do Mar de Galiza increméntase ata 1,5 millón de euros, conforme ao convenio asinado en 2007 para apoiar así de maneira decisiva o desenvolvemento da programación do Museo do Mar que abriu as súas portas en decembro do ano 2007. No que corresponde ao segundo dos programas desta Dirección Xeral, no tocante á protección e promoción do patrimonio histórico, artístico e cultural, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural vai continuar coas liñas abertas nos anos precedentes e completar os traballos que se veñen realizando. Así, polo tanto, mantéñense as axudas ás asociacións que realizan actividades vinculadas á conservación, protección e promoción dos camiños de Santiago, cunha partida de 160.000 euros. A partida destinada a proxectos, a partida da propia Dirección Xeral de Patrimonio destinada a proxectos, informes e dirección de obras de rehabilitación do patrimonio cultural mantense en 900.000 euros, tendo en conta que boa parte deste gasto, do gasto que estaba recollido nesta partida, se facía con cargo aos conceptos antes citados e que agora xa se destinan a equipamentos culturais. No concepto deste programa de patrimonio inclúese a dotación necesaria, é dicir, 625.000 euros, para rematar o plan de delimitación dos camiños de Santiago, cumpríndose así,
xa definitivamente a previsión da Lei 3/1996 de protección dos camiños de Santiago, que, como saben, foi iniciada por esta Consellería en anos precedentes e que rematará toda a súa delimitación no ano 2009. O apartado dedicado a intervencións en materia de patrimonio cultural chega aos casi 4 millóns de euros, en concreto 3.884.000 euros. Pero hai que advertir que, ademais, estas partidas son donde se producen as maiores achegas posteriores en virtude da Lei do 2% de dotación artística, o cal vai nos permitir rematar ou iniciar, segundo os casos, obras dos edificios dos centros de interpretación da Rede Galega de Patrimonio Arqueolóxico, doutros centros, neste caso o do Centro do Megalitismo da Costa da Morte, o do Centro do Mundo Galaico Romano en Lugo, así como o do Centro de Arqueoloxía Subacuática. Compre así tamén destacar outras importantes liñas de actuación que se conteñen dentro destas intervencións en materia de patrimonio cultural, como son as intervencións na muralla de Lugo e noutras fortificacións de ámbito urbano, como Monforte ou Ribadavia, entre outras. E tamén na consolidación e restauración do noso patrimonio eclesiástico máis relevante. Estamos a falar de catedrais, mosteiros, igrexas e capelas, incluindo neste apartado retablos e pinturas murais, tanto pola vía de actuacións directas da Consellería como pola vía do convenio nominativo Xunta-Igrexa. Dentro deste apartado, rematarase tamén o Plan de Fortalezas do Baixo Miño e iniciarase o Plan dos Castelos da Raia Seca. Ademais disto, continuaránse as actuacións en pontes históricas e se acometerá de xeito decisivo as accións destinadas a patrimonio industrial, que, como ben saben vostedes, co necesaria realización previa do seu inventario, algo aplicable tamén neste caso ao patrimonio marítimo e fluvial. Lóxicamente, mantéñense as intervencións e as axudas para o patrimonio etnográfico, neste caso tamén a través do capítulo 7. Outro dos apartados correspondentes a este programa é o dedicado á conservación e consolidación dos xacementos arqueolóxicos. E está reflectido nunha partida de 300.000 euros que, igual que a partida anterior, vai sufrir un incremento, dado que esta partida se incrementa tamén con cargo ao 2% de dotación artística. Nesta partida se mantén, ademais, o concepto da convocatoria de axudas destinadas a excavacións arqueolóxicas. A promoción e catalogación do patrimonio cultural vaise destinar un total de 700.000 euros, con unha atención importante ao plan específico de inventario do patrimonio industrial, do patrimonio marítimo e fluvial e do patrimonio etnográfico. Outra das partidas é a correspondente a convenios de protección do patrimonio cultural das universidades galegas. Esta partida mantense nos 350.000 euros para responder así axeitadamente a diversidade de proxectos de investigación vinculados con estas universidades e tamén o mantemento de certos apartados relativos á catalogación. Neste mesmo sentido, e para completar as actuacións que se fan de forma directa pola Consellería, destínanse 450.000 euros a convenios con entes locais dentro deste programa de patrimonio e casi medio millón de euros a entidades sen ánimo de lucro, é dicir, un total de casi 1 millón de euros para este tipo de convenios. E paso xa ao apartado correspondente ás materias deportivas da Consellería de Cultura e Deporte neste orzamento do ano 2009. A Dirección Xeral para o Deporte, dende o ano 2005, veu medrando dun xeito sustancial nos seus orzamentos. Acumulou en 3 anos un forte incremento de perto dos 12 millóns de euros. Neste exercicio, e polos motivos económicos que xa coñecen, descende lixeiramente o seu orzamento en 688.000 euros, pasando a xestionar 41.255.760 euros. Lémbrese, neste caso, que o orzamento co que partía esta Dirección Xeral no ano 2005 era de 30.900.000 euros e o orzamento no ano 2009 vai ser de máis de 41 millóns de euros. Como se pode ver, nos orzamentos do ano 2009 prodúcese nesta Dirección Xeral un reaxuste de partidas entre o capítulo 6 e o capítulo 7.
A baixada que se produce no capítulo 6 compénsase no capítulo 7 no referente a infraestructuras deportivas. Neste capítulo 7 creas así unha partida específica destinada ás infraestructuras deportivas das universidades galegas por valor de 1.200.000 euros e aumentan a partida de infraestructuras deportivas das corporacións locais e asociacións e clubes deportivos en case 400.000 euros no primeiro caso e 225.000 euros no segundo caso. As principais liñas de actuación deportiva para o vindeiro ano son 6. A primeira, o plan dedicado ao deporte estruturado. Inclúe este apartado as axudas establecidas pola Dirección Xeral para o Deporte distribuídas entre as federacións, entidades e clubes deportivos que ascenden a máis de 9 millóns de euros, concretamente 9.354.585 euros. Ademais desta partida para o desenvolvemento das súas actividades, a Dirección Xeral para o Deporte implementa con respecto a estas entidades outro apartado específico que é un apartado para a formación do persoal federativo no ámbito da xestión deportiva. Estas entidades, ademais, teñen acceso á mellora e creación de infraestructuras deportivas cunha partida total de 6.755.000 euros. E, por outra banda, increméntanse tamén as partidas dedicadas a deportistas galegos de alto nivel, a 350.000 euros, e contémplase $500.000 de euros para axudas e patrocinios de equipos e deportistas que participan en eventos deportivos internacionais. No que corresponde ao segundo das grandes liñas de actuación, que é a nova orientación ao deporte en idade escolar, a implantación do doble itinerario que é, como ben saben vostedes, o deporte en idade escolar por unha banda e o deporte na escola por outra, iniciado no curso 2006-2007, continúa incrementando e progresando no seu desenvolvemento e acada nos orzamentos do ano 2009 unha partida moi relevante que corresponde a 2.170.000 euros. Este curso escolar, esta partida incorpora novedades que explican, aparte do incremento maior de centros educativos que forman parte deste programa, este gran incremento orzamentario. Inclúe neste curso escolar o programa de deporte en idade escolar, os xogos predeportivos para os máis pequenos, o proxecto Canteira que se destina ás categorías infantil e cadete e que é un proxecto de xérmolo de tecnificación, e o proxecto de deporte na natureza para os alumnos de bacharelato. Outra das liñas correspondentes a esta Dirección Xeral é o Plan de Actuación de Tecnificación e Rendemento Deportivo. Contémplase neste apartado a potenciación dos centros xa existentes e a posta en marcha do recén inaugurado Centro Galego de Tecnificación de Vela de Vilagarcía. O Centro Galego de Tecnificación Deportiva, neste novo curso escolar 2008-2009, incrementa os seus servizos porque iniciou unha nova modalidade deportiva que é a modalidade de natación sincronizada. Amplía, ademais, a atención aos deportistas, tanto en servizos de fisioterapia como de atención médica e alimentación, e este ano completouse totalmente xa o número máximo de residentes que o centro pode albergar. A dotación orzamental do Centro Galego de Tecnificación Deportiva aproxímase aos 2 millóns de euros. No que respecta aos programas de tecnificación que se levan en colaboración coas federacións, temos que salientar dous tipos de programas. En primeiro lugar, aqueles que se realizan como programas específicos directamente coas federacións, que coas federacións de piragüismo, rema, vela, bádminton, baloncesto, hóquei, balonmán, triatlón e taekwondo, que ascenden a un total de $500.000 de euros, aos que hai que sumar os programas de tecnificación que van desenvolvidos a través dos convenios que se asinan coas federacións deportivas, que neste caso corresponden a un total de $1 millón de euros. Polo tanto, estamos a falar de programas de tecnificación en colaboración coas federacións por un total de $1,5 millón de euros. E tamén inclúese nos orzamentos do 2009 a nova orientación da Escola Galega do Deporte que se centra na formación dos técnicos deportivos cun investimento neste caso de €60.000. Outra das liñas que corresponden á Dirección Xeral se centra sobre todo na ampliación da práctica deportiva a toda a sociedade.
Por iso, o programa Deporte e Sociedade é un proxecto que se ven desenvolvendo a través da Fundación Deporte Galego e que recibe transferencias, neste caso a propia Fundación para o desenvolvemento das súas actuacións, por un total de 778.000 euros. Dado que creo que levo consumidos máis minutos do que corresponde, creo que podemos deixar para a segunda intervención completar o que corresponde a deportes e desta maneira podemos ter. Señora conselleira, corresponde agora a intervir